Despois dunha longa andaina televisiva interpretando os máis cruéis, perversos e afamados criminais, extorsionadores, alcaldes corruptos e outra xente de bo vivir. Viñemos aquí para facernos preguntas, para que vos fagades preguntas, para que vos cuestionedes algunhas das verdades universais. Pero para iso necesitamos que sexades sinceros, que faledes co corazón na man. Isto en falar, Home, claro. A ver, malos e malas de pequeniños fomos todos e todas. Quen non copiou nun exame? Quen non falsificou a firma do seu pai cando tivo malas notas? Quen non lle pinchou o balón de regulamento ao veciño Juan Carlitos? Quen non lle tirou das coletas a súa veciña Teresita? Quen non lle levantou a saia cun boli á profesora de inglés? Fixeches iso? Para ver se era nativa. No, pero tranquilos. Que Tranquilos un porque un medra. E dicídeme, irmáns, quen non botou unha aspirina nunha Coca-Cola para ver como... Oi. Quen non marchou dun bar sen pagar dicindo "Non, que vos cego, non me deis". Vale. De quen non andou saltando por riba dos capós dos coches? Si, quen non Que non se enganchou a fenosa para estafalos? Quen non meteu un pitillo na boca dun sapo para ver como reventaba? Quen non lle meteu un tripi a un gato para ver como flipaba? Fixeches iso, ti? Para ver se era nativo. Oh. Pero tranquilos. Que un medra. E dicidime, irmás e irmáns, que non afanou unha casete de Ana Quiro nunha gasolinera? Exacto. Quen non andou a tumbos por aí polas rúas rompendo escaparates? Si, quen non moveu un marco? Quen non lle matou unha galiña a un veciño? Ai, movistes marcos. Quen non lanzou un cóctel molotov nunha manifestación? Efectivamente, quen non adiantou un camión nunha curva? Quen non leu un libro de Vargas Llosa? Non, aquí non vas a topar deso, Tranquilos. Que un medra. Irmáns, sempre nos falaron do ben e do mal. O ben está ben e o mal está mal. Quen dixo iso? Non sei, está ben estar mal tamén. Mal está quen está ben. O mal está na vida. O mal é a chispa que todo ilumina, xa que logo o mal é a chispa da vida. O mal é unha Coca-Cola. Deixo. Ben, irmáns. Irmáns, hoxe queremos vos levar da man polo profundo camiño espiritual que se pode percorrer por eses vieiros inexplorados da maldade. Donas e cabaleiros, con todos vostedes, o irmán Iglesia! E o irmán David, nunha comedia a 12 cordas sobre o lado escuro da vida. Sede de mal! Gracias.